Pero este que sitio é? Eu pensaba que viñamos a un restaurante elegante como o de Don Paco e traedesme aquí. Isto que é? Croquetas caseiras da casa de quen? Porque isto cheira a Findus que tira para atrás. Xosé Manuel, estás deixando que o rapaz beba auga cos xurelos? Moi ben. Cando morra, como lle pasou ao rapaz que iba contigo á cataquesis, habemos de chorar. Estou para lle duodenos, Os pementos son de Padrón ou son de Herbón? Non, é que non é o mesmo. Aquí pon pementos de Padrón, así que o mesmo foron criados en Salceda de Caselas. Rapaz, a tortilla de patacas non me atraes a pingar ovo, que a levas de volta. Intemos sair daqui con as almolenosis. Desculpen, deixolles por aquí a contiña, sí? Ai, que mal me atopo. Teño as tripas bailando a lambada. Xa me sentaron mal as viandas. Ai, vou ter que ir ao excusada.